A deputada de Réxime Interior, Pilar García Porto, asistiu hoxe ao acto conmemorativo do 90 aniversario da Segunda República que organizou o Concello de Lugo. Diante do monólito, citou na Praza da Soidade, a alcaldesa Lara Méndez deu lectura a un manifesto de exaltación dos valores de liberdade e igualdade que promoveu o sistema de goberno republicano. Unha ofrenda floral completou o acto ao que tamén acudiron o resto de membros da Corporación Municipal e algúns veciños.